Bueno, pues a verdad que estou moi agradecido o tema de eso, que haya feedback entre todos e que bueno, participe todo o mundo e que haya 3, 4 ideas claras. Eu expuxen un poquinho o que eu considero importante agora mesmo na etapa de iniciación e nada, a verdad que moi contento que pensarades en min. Pois a idea un poquinho era concienciar en que nesas primeiras edades necesitamos, aparte de programar, planificar, que creo que estamos entrando esa conciencia, pues que ten que haber especialistas no traballo de fútbol base nesas primeiras etapas, porque necesitamos xente que sepa convivir con nenos, que teña paciencia, que sea capaz de no partido por dar as correccións adecuadas e, bueno, a verdad que pues, a miña idea era un poquinho non facer unha ponencia básica normal, senón pues, dar un poquinho de caña no sentido de que temos que ser máis responsables na semana, no fin de semana para que o aprendizaxe do neno sea o máis completo posible. Tampouco creo que sí, que a cousa evoluciona, pero que igual non vamos acorde ao mismo nivel que noutros ámbitos. Bueno, creo que sobre todo eso, pensar no adestrador formador, en esa figura que teña ganas de ser esa figura, non pensar en cotas maiores nese sentido, ainda que despois o busque, e a partir de aí pues, eso, especializarse moito en saber tratar os nenos e despois no fin de semana ter un comportamento bon de cara ao rival tamén para que o aprendizaxe sea o maior posible para todos e sea algo pues, o máis divertido posible para os nenos, que é do que se trata. Bueno, pues moi especial, a mí me gusta estar sentado do outro lado, intento estar sempre que podo para escoitar a outros compañeiros. Eu creo que esta formación continua que nos propón a Federación Galega, eu creo que de forma acertada, sobre todo, creo que a xestión de Iván está sendo moi boa, pues é o que necesitamos os adestradores para seguir enchufados, para seguir vivos e seguir mellorando un pouco pues todo o fútbol que temos dentro. E además me alegra pues, de forma presencial, creo que a formación é moito mellor e creo que a todos nos tarda este tipo de eventos. Bueno, penso que este tipo de formacións son tremendamente importantes, non? Sobre todo que poder compartir con outros adestradores, con xente que tengas diferentes ideas, todo o que podamos aportar, xente que xa agora mesmo podemos estar no fútbol profesional ou semiprofesional, a xente xoven e outro tipo de adestradores que teñen esa fame por crecer no mundo do fútbol, pois é algo que gustaríame moitísimo que hubiéramos tido ese tipo de cosas cando era máis xoven. Eu tentei en todo momento sempre estar nese tipo de conferencias e preguntar moitísimo, e agora se alguén pues, bueno, pode coller algo das cousas que digo ou pode interesarlle algunhas cousas das miñas experiencias, pois boísimo.